O campo de regatas do Peirao Comercial da Pobra acollerá este sábado o inicio da Liga B de Traíñas, na que participan, ademais do Club Anfitrión, o Club de Remo Cedeira, o Club Regatas Perillo, o Club do Mar de Bueu, o Club de Remo Chapela e o Club de Remo Náutico Ribeira. Van a ser tantas igualadas, porque como vos decía, hai 4 equipos que somos moi xóvenes. Básicamente o bloque deses 4 equipos son xuvenís, todos. Xa nos conocemos bastante, xa competimos en Batel. Creo que eses 4 clubs vamos a andar moi igualados, seríamos nós, Bueu, Chapela e Ribeira, vale? Depois hai 2 clubs que xa teñen xente máis veterana, que sería Perillo e Cedeira, pero que, bueno, vamos a andar todos aí, vai ser bonita, non creo que haya un claro dominador da Liga, vale? Entonces, vai ser ilusionante para todos, para os rapaces van a estar moi ilusionados. O formato de competición será de regata en liña de 2 quendas a 6 longos cunha distancia de máis de 5,5 km. En total repartiránse 4.000 euros en premios. Dende o Concello da Pobra agardan que a bandeira quede na casa e animan os veciños a achegarse a animar os remeiros. Para min é un orgullo que ter un club tan activo e con tanta, digamos, con tanto arraigo no noso municipio, que encima sempre ten ganas de facer cousas a pesar de todos os anos que levan encima, o cal é moi de agradecer. O apoio do Concello van a ter, pois sempre na medida das posibilidades, e nada, eu como sempre pois felicitar ao club, porque a verdade fan unha labor organizativa moi boa, que prácticamente, posiblemente, o Concello solo, sin esa axuda, non podría facer. Entonces, estarlle moi agradecido por eso, porque sigan dinamizando o noso municipio. E nada, eu animar a xente pois, a que se achegue o sábado ás 5:30 da tarde pois, a ver esta regata de Traíñas.